E ademais poder facelo da man de novas artistas como son as rapazas de Reggae Fatur. Quero un ruido para elas e para Sariña. Elas medraron nas escolas semente e son utopía viva. Son a esperanza da nosa lingua. Son rebeldía pura. E agora tamén son artistas. Regueiceiras que soñan cunha Galiza ceibe e que van da man xunto connosco, porque non nos van facer desaparecer Compostela. Se caminamos xuntas non nos van facer desaparecer, porque somos un pobo de artistas. Todo o mundo as manos arriba, vamos aí. As das Caneiro tamén. Quen somos? Somos un pobo de artistas. Estades listas? Pois é moi fácil, e di así. Somos un pobo de artistas, que traemos unha mensaxe, sempre contra o poder, non nos van a hacer desaparecer. Somos un pobo de artistas, que traemos unha mensaxe, sempre contra o poder, non nos van a hacer desaparecer. Somos rebeldía sumergida, somos cultura popular, somos Galalinga de Venezuela, a que montar en la pesca y esperamos nos preparándonos para construir la estrella. Canario da tarde, cunchas e sintetizadores, bombo e caixa, bandeiro culler. Nunha peneira gastada faremos unha bandeireta para cantar a
Moitas grazas. Agora imos a ler uns poemas dunha persoa moi importante que infelizmente morreu este ano. Un aplauso para Luz Fandiño. Mentres a loita sexa nova e haxa un ouvido aceso e solidario, Ren está completamente perdido e, a pesar dos múltiplos atrancos, paga a pena seguir loitando. Imos soñando soños prohibidos. Coa forza das nosas utopías abriremos novos camiños. Debemos esgazar as noites das tebras. Abrir as fiestras para que entre por elas a luz da alborada, onde agromará a semente que para nós foi guardada.